As obras de reconstrución do peirao interior do Porto de Muros supuxeron un investimento próximo aos 460.000 euros, co que Portos de Galicia busca reforzar a estabilidade nesta zona afectada pola acción do mar e garantir a seguridade das numerosas persoas e maquinaria que transitan pola infraestrutura. A conselleira do Mar supervisou o avance das obras que están a piques de rematar. Posteriormente, embarcouse rumbo ás bateas experimentais de captación de mexilla do Mega para coñecer o sistema Longline, que permite a provisión de semente dun xeito alternativo para garantir o abastecemento de todas as bateas. Unha instalación experimental. Agradezo enormemente ao presidente pola invitación, por vir a coñecelo, poder comprobar como funciona a instalación, tamén como a operativa, non, para tanto soltar as cordas e poñer o online a funcionar, como agora o proceso de recolección, e tamén valorar con eles o resultado deste experimento, desta experiencia. O sector viticultor galego é un dos símbolos da nosa Galicia calidade, e, polo tanto, valoramos enormemente o esforzo que está facendo por tener sistemas alternativos de provisión de semente para as bateas. Tal como dixemos na Comisión de Mexillón a pasada que tivemos en maio, temos que explorar novas vías para non depender das pedras, novas vías de recolección de semente, e desde o Goberno apoiaremos, desde a Consellería do Mar apoiaremos estas iniciativas, buscaremos xunto co sector sempre novas alternativas para garantir o abastecemento de todas as bateas, que teñan unhas campañas productivas o mellores posibles.